días, son xornalista e quero darles as grazas por asistir hoxe ao 25º aniversario do Premio de Novela Manuel García Barros. Que mellor xeito de comezar estas bodas de prata escoitando Balada de Clara Schumann, interpretada a piano por Javier Otero Neira, prestixioso músico da estrada. Un concello que hoxe ten especial protagonismo aquí, na Cidade da Cultura, e ben que o merece tras un cuarto de século apostando por a literatura galega e convertendo un humilde certamen nun dos tres máis importantes da narrativa do país. Para estas bodas de prata quixemos tamén contar ca presenza de todos os escritores que escribiron o seu nome no palmarés deste premio, xa que eles, as súas trayectorias, as súas obras e o seu especial cariño pola estrada son os que fan forte a un certamen que conta cun exitoso pasado, pero tamén cun infindo futuro. Tamén nos acompaña o que demostra a importancia de García Barros e do García Barros no actual panorama das letras galegas, representantes das principais institucións culturais e literarias de Galicia. Para comezar, e botando unha ollada ao futuro, queremos lembrar as obras gañadoras do premio ata data, cun vídeo no que tomaron parte os editores e futuros escritores de literatura galega. O noso agradecemento aos estudantes de literatura galega de segundo de bacharelato do Instituto de Ensinanza Secundaria que leva o nome do noso protagonista, Manuel García Barros, que queirades, e tamén o seu profesor Carlos Loureiro, secretario actual do premio. Hai que dicir que o vídeo está feito con frases de todos os libros gañadores. El, na súa ousadía xuvenil, descoñecendo de todo iso. Tiña presa e non podía agardar horas. Vendo que ninguén estaba conforme coa desfeita. Perdoa que che diga así de claro. Ben merecido, ademais chegou os seus protagonistas que xa están aquí, xa que quixeron acompañarnos para mergullarse no que máis lle gusta, que é a literatura galega. Xa sen máis, imos a comezar o turno de intervencións polo alcalde da Estrada, concello anfitrión do premio, que hoxe se despraza da capital de Galicia para mostrarlle a toda a comunidade a súa aposta pola lingua e a literatura construída en galego. O concello tamén conta, e hai que salientalo, con premios anuais de xornalismo, poesía e teatro. Con vostedes, José López Campos, alcalde da Estrada. Moi bo día a todos e a todas que nos acompañades hoxe aquí. En especial, quero agradecer, como non pode ser de outra maneira, a presencia do noso conselleiro de Educación e Cultura, querido amigo Jesús Vázquez, tamén a Valentín García, estradense ilustre, que sempre está presente e pendiente de calquera actividade que se desenrole no noso concello ou que proveña do Concello da Estrada. Querido Valentín, gracias por acompañarnos hoxe aquí, secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, tamén bo amigo e bo colaborador de todas as iniciativas culturais que teñen lugar no noso concello, querido presidente da República Galega, é un placer e unha honra poder telo hoxe aquí e exercer da anfitrión nun acto que eu espero que sexa do agrado e do gusto de todos os que hoxe nos acompañan aquí, do Vítor Freixanes tamén, en representación de editorial que nos fixo crecer e medrar a par, como decía antes, dunha editorial que ten nome propio en Galicia e que quixo apadriñar este proxecto, esta iniciativa da que alaban xa nada máis e nada menos que 25 anos. Quero expresar tamén a miña gratitude especial aos autores que hoxe están aquí presentes e aos que disculparon a súa ausencia por acompañarnos neste hermoso acto, neste acto que, como estradenses, o facemos con todo agarimo, como sempre facemos as cousas, os galegos, con todo o amor, con todo o cariño, con toda a forza da que somos capaces de facer a xente de ben, a xente que queremos e defendemos o noso, que queremos na nosa cultura, na nosa literatura, que temos uns ideais e que loitamos todos os días, porque somos loitadores, porque queremos, e gracias por testemunharos aquí que a vosa presencia, ese compromiso para coas letras, para coa literatura, en definitiva, para a nosa ben querida Galicia. Gracias, parte fundamental de todo isto, sin eles non sería posible, a familia García Barros, que sempre teñen a súa teima en participar e en dar todas as facilidades a cada iniciativa cultural que parte ou que xurde a través do nome do noso querido García Barros. Gracias aos todos as corporacións
pais, compañeiros de anteriores gobernos, concelleiros e alcaldes que viron nesta actividade cultural, nestes premios García Barros, unha oportunidade de proxectar a figura non só dun dos nosos grandes escritores, sino tamén dun gran concello, dun concello como da Estrada, que ten moita historia e que é parte fundamental tamén da literatura galega. E gracias, especialmente, aos rapaces do Instituto García Barros, polo seu compromiso, pola súa dedicación, polo seu fermoso traballo, e gracias ao seu mestre, Carlos Loureiro, que antes de onte foi o merecido e recoñecido como premio á normalización lingüística que se entrega todos os anos no noso concello chegado a San Martiño. Eu creo que esta época, como decía outro día na entrega dos premios San Martiño, é unha época que nos di moitas cousas aos galegos. O outono creo que é a estación que máis se identifica con nós. Falamos aquel día de follas secas, falábamos dos magostos, falamos da recolleita dos fungos e das setas, dos cogumelos, falábamos tamén das matanzas, do cocido, falamos de literatura na Estrada, falamos de premios como o Premio de Normalización Lingüística San Martiño, falamos do Premio García Barros, que nos próximos días faremos a súa entrega a súa nova flamante ganadora, Anxo Sumai. Falamos de moitas actividades culturais que nos enchen de ledicia e, sobre todo, que demostran e acreditan ese compromiso que un concello como da Estrada ten para a nosa cultura, ten para a nosa literatura, ten, en definitiva, para con Galicia. Por eso, temos que seguir esforzándonos, temos que seguir traballando. Para min e para o Concello da Estrada, hoxe é unha mostra máis de que temos que seguir elexindo o camiño que elexiron outros fai xa moitos anos, o camiño de converter a Estrada nesa capitalidade cultural, nese amplio espectro onde persoas e persoeiros tan diversos que hoxe moitos deles nos acompañan aquí traballan e defenden dentro dos seus eidos profesionais a literatura, a lingua galega e a nosa cultura. Por eso, eu me sinto moi satisfeito de poder reunir hoxe aquí a todas as personalidades que nos acompañan. Eu me sinto moi orgulloso, desde logo, de poder estar nun concello onde temos a representación máis clara dese compromiso. En concreto, temos a sorte de poder contar con un premio de novela como o García Barros, temos a sorte de poder contar con un premio de poesía como é o Avelina Valladares, temos a sorte de poder contar con un premio xornalístico como é o Raimundes Portela, e temos tamén a sorte de poder contar con un premio de teatro como é o Varela Buxán, outro premio de normalización lingüística que vimos de entregar nos pasados días. En definitiva, creo que iniciativas culturais relevantes e importantes que hoxe quixemos traer aquí a Cidade da Cultura, este contenedor cultural, para explicarlle e para amosarlle a toda Galicia inteira, a través dos medios de comunicación que tan xenerosamente hoxe nos acompañan, o que facemos, como vivimos, como defendemos as nosas raíces, os nosos oríxenes, a xente da Estrada. E a defendemos con nobleza, a defendemos con implicación, a defendemos con compromiso, sabendo de onde vimos e a onde vamos. Creo que non hai mellor forma de expresalo que as palabras que remataba este vídeo no que os alumnos do García Barros tiñan un importante papel na súa representación, e o pechábamos con esa frase que eu creo que a todos nos deixa sobrecollidos polo compromiso e a implicación que García Barros tuvo para Galicia e para a nosa cultura. E ese é o legado que temos que manter e ese é o legado que queremos seguir mantendo. E por eso traballamos, estamos traballando xa de forma intensa no noso concello na construción desa Casa das Letras, dese contenedor cultural no que pretendemos darlle acubillo a todas estas iniciativas e outras moitas que veñan de cara ao futuro. Esperemos poder ter rematado alá polo mes de maio para celebrar o Día Grande das nosas letras. Esperemos que esa obra importante na que estamos dedicando moitos esforzos sexa unha realidade naquela época e podamos celebrar o Día das Letras Galegas. E falando das letras galegas, xa para rematar, non me quero estender máis porque hoxe moita nómina de persoas que nos acompañan aquí e que teñen moito que decir. Decirlles que deixo un desexo que é meu, pero supoño que será de moitos do que hoxe estamos aquí. E é o meu desexo de cumprir con unha débeda histórica que seguramente as letras poden ter con alguén que está moi vencellado a Estrada. E o deixo
debate e espero que sexa ben recolleito, porque ten que recollelo e algún día podamos decir que o noso querido García Barros foi un dos homenaxeados no Día das Letras Galegas. Creo que sería un broche de ouro para unha figura relevante nas nosas letras e creo ademais que tanto o Concello da Estrada como todos os estradenses nos sentiríamos moi orgullosos que o noso García Barros, o García Barros galego, fose reconhecido como protagonista do Día das Letras Galegas. Aí o deixo, creo que sería un orgullo e unha satisfacción e creo ademais que sería, desde logo, unha idea que de chegar a convertarse nos faría a todos un poquinho máis feliz. Moitas gracias. Escritor loitador como poucos, ademais amante da súa terra por riba de todas as cousas. Manuel García Barros, popularmente coñecido como Quenqueirades. Este persoeiro, fillo ilustre da Estrada, ten unha historia tan grande como as súas obras. Para coñecela un pouco mellor, ninguén como Carlos Loureiro, estudoso da súa figura, apañador dos seus xornais escritos, profesor de literatura galega e recente Premio San Martiño. Damos a palabra a Carlos Loureiro. No 1927 aprobou as oposicións de mestre nacional e foise para a súa escola de Pepín, Castrelo do Val, Ourense. E 2 anos máis tarde xa se trasladou definitivamente a unha parroquia da Estrada. En agosto 36 ve como 23 mestres da Estrada, incluído tamén el, se quedaron fora do ensino, pasando uns a engrosar a vista dos que lles chegaba a morte anticipada, outros ao exilio exterior e outros, como o propio Manuel García Barros, sempre no exilio interior
e a vivir o resto da súa vida dedicada á agricultura e co alento fascista decote ao seu carón. Ao día seguinte de lle retirar oficialmente o título de mestre, xa lle chegou o primeiro aviso do poder imperante coa chegada nocturna dos fascistas á súa casa e a conducción ao lugar onde tanto sufriron agresións e incluso cambio de tipo de vida. Librou por circunstancias puntuales, pero xa será outro home no que, como lle contou el mesmo o seu gran amigo Otero Pedrallo, xa non había aquelas arelas anteriores. A ditadura sempre o tivo de ollo, intentando facer que afrouxase, pero el xa máis claudicou e rematou os seus días sen facelo, e sen título de mestre. Incluso no 1955 foi levado ao cárcere xunto ao insigne galeguista don Francisco Fernández de Riego, pola aparición dunhas revistas que nada tiñan de subversivas, por suposto, pero que o acto o compararon a un acto de rebelión armada. Un caso de 80 anos. No 1957 chegoulle a honra de figurar como membro correspondente da Real Academia Galega, a proposta especialmente do presidente daquela que era don Sebastián Martínez Riso. Faleceu García Barros no ano 1972. Ademais das súas continuas colaboracións en xornais e revistas tanto de Galicia como no exterior, deixounos varias obras literarias. A súa novela longa titulada Aventuras de Alberte Quiñoy, publicada en 1972 por Edicións Castrelos e en 1990 por Villalandia. Obras de relatos e contos como Contiños da Terra, publicada en 1931 pola editorial Nós e en 1999 por Edicións Xerais de Galicia. Enredos, publicado no ano 2000 pola editorial Galaxia, Dos meus recordos, no ano 2001 con a editorial tamén Galaxia, é unha pequena peza de teatro solidaria de Illa Caribeña de Cuba titulada Carta da Habana, publicada no 1927 pola revista galega de Céltica de Buenos Aires e no 2002 por edición Fervenza Pastrana. E ademais unha inxente poesía inédita, aínda que algúns dos seus poemas xa foran publicados en xornais e revistas. Moitas gracias. Cinco editoriais galegas teñen publicado libros premiados neste certame dentro do ano 1989. A trayectoria, medre e consolidación do García Barros non sería posible sen o traballo incansable da editorial Galaxia. Dende as Rulas de Bakunin, o libro de Antón Ribeiro Coello, que gañou no ano 2000, a emblemática editorial é a encargada de darlle forma con éxito e calidade a eses textos que nos fan sonar. Por este traballo, e con a manifesta intención de seguir facendo a lo menos ata finais da década, damoslle a palabra ao seu director, Víctor Freixanes. Señor conselleiro, señor alcalde, señor presidente da Academia Galega, autoridades, familia García Barros, que nos acompañades unha vez máis, queridas e queridos autores, que sodes os que poñedes os cemento do edificio destes 25 anos, e querido Carlos e os teus alumnos e alumnas, que son non son o futuro, son o combustible, nos mantén ilusionados, porque este vídeo tiña esa frescura que, a parte de estar moi ben feito, tiña esa frescura que un agradece. Carlos Loureiro xa fixe unha semblanza de Manuel García Barros e eu serei moi breve. Eu só quería salientar dúas cousas, porque hoxe Compostela enchese da estrada e a estrada ven a Compostela. Decíame ese Espalmón que houve unha iniciativa no Concello da Estrada de poñerle, enriquecer un pouco o nome da estrada, poñerle Estrada de Compostela. Sei que non foi adiante, pero bueno, a idea era bonita. E hoxe a estrada ven a Compostela e ven a Galicia, como decía o noso alcalde, para presentar unha iniciativa que ten 25 anos de historia. Na crónica da literatura galega e fundamentalmente na crónica da
hai dous esteros, a trepia que sostén a nosa narrativa, o Premio Blancomor, esa magnífica iniciativa dos concellos que, bueno, tivo épocas mellores e épocas peores de compromiso dos concellos, o Premio de Edición Xerais de Galicia, que é unha iniciativa privada, e este premio, o Premio García Barros, que hoxe cumpre, celebra 25 anos, de 25 anos de historia son tamén 25 anos de autores e autoras de libros, moitos deles primeiras descubertas, e se viaxamos por esa nómina de autores e de libros, onde hai xéneros distintos, onde un ve como foi tamén evolucionando as preocupacións, os estilos, a maneira de entender a literatura de novas xeracións que se van incorporando a nómina de autores e autoras, dende aquel Manuel Forcadell, que non sei se anda por aquí, dende aquel paisaxe con muller e barco. Eu tive o honor de estar no seu lado aquel ano que editamos o libro unha magnífica coberta do fotógrafo Miguel Cardona en Edición Xerais, no que presentaremos o próximo día, no mes de decembro, dentro dos días, segundo que informa o señor alcalde, o libro de Anxo Sumai, A Lúa da Colleita, que exemplifica ese oxígeno novo das mulleres escritoras. Creo que é unha das características máis ricas da narrativa galega actual, que é a incorporación de mulleres cunha frescura e cunha voz que enriquecen o panorama das nosas letras. Estamos, pois, diante dun premio que fortalece o noso edificio común. Estamos diante dunha iniciativa que continúa. Moitas veces celebramos as cousas que aparecen e aplaudimos e agasallamos as novas ideas, claro que é moi importante, pero creo que vamos ter que empezar a pensar na importancia das ideas que continúan e que duran, porque o máis difícil non é tanto que a un se lle ocurran novas cousas, que, bueno, afortunadamente ainda se nos van ocurrindo, senón, sobre todo, que logo esas cousas continúen, que boten raíces, que consoliden a súa trayectoria dentro da sociedade, neste caso a sociedade lectora. E por iso, para mí é tan importante que hoxe podamos celebrar 25 anos deste celebración. E a derradeira idea que quería poñer arriba da mesa é a iniciativa pública. Un concello como da Estrada, e o alcalde ven de facer unha presentación de outros premios e de outras iniciativas que teñen que ver ca cultura, mantén este premio mesmo por riba de distintos alcaldes de diferentes corporacións e de distintas maneiras de pensar política dos seus rexedores. Por tanto, iso é un mérito da Estrada, é un mérito das persoas que estiveron e das persoas que agora están. Entender que o espazo da literatura é un espazo común e que na construcción do edificio literario, que é a construcción simbólica tamén dun país que se recoñece e que se representa, que dialoga consigo mesmo a través da obra dos seus creadores e creadoras, é un compromiso que ten que estar por riba das diferencias e mesmo das etiquetas. Por tanto, eu creo que é algo que quero salientar e que quero aplaudir especialmente na figura do noso alcalde que falou en primeiro lugar. O compromiso público da cultura é fundamental. A cultura é un investimento. A cultura é unha estrategia de futuro. A cultura, repito moitas veces, non é un adorno, nin é un santo que se saca nas procesións o día do patrón e logo se mete no caixón ou no fallado e nunca máis se quer saber hasta o día seguinte. Nin é tampouco ese florero que se pon xeo de flores na mesa cando empezamos a comer e logo sempre hai un que di saca o florero aí, pon a un lado porque vamos falar de cousas serias. Non. A cultura é un investimento de futuro, mesmo é un activo económico. E, por tanto, apoiar a cultura dende a iniciativa pública é algo, é unha necesidade, é un compromiso, é unha obriga dos nosos representantes, pero é tamén algo que debemos agradecer e recoñecer cando se ponga arriba da mesa que a eficiencia e que a eficacia que hoxe caracteriza a este premio. Familia García Barros, un ano máis estamos xuntos, celebraremos a novela de Anxo Sumai dentro dunhas semanas. Parabéns porque sí, na memoria de García Barros e eu acollo que o meu presidente eu acollo esa proposta do alcalde, bueno, e evidentemente méritos ten García Barros para ese día. Moitas gracias e hasta a próxima.
persoa moi vencellada a Estrada por múltiples razóns, pero que permanecerá unido para sempre ao Concello con a concesión do Premio San Martiño de Normalización Lingüística. Temos toda a palabra. Señor conselleiro, señor alcalde da Estrada, autoridades, familia de García Barros, miñas donas e meus señores, permítanme todos vostedes e saúde un xeito especial ao profesor de literatura galega do Instituto Manuel García Barros, Carlos Caneiro, e os seus alumnos e as súas alumnas, porque falaba moi atinadamente Víctor Freixanes da presenza do dominio público en favor das iniciativas literarias e en xeral culturais. É un instituto, é tamén un espazo público, é tamén un instrumento fundamental para, desde as propias aulas, interesarse pola cultura, promocionar a cultura, ademais de facer cultura, porque probablemente algúns dos alumnos de Carlos Caneiro en breve, se é que xa non ten sucedido, pois poderán optar con éxito o premio que hoxe nos estamos celebrando. Sempre que teño ocasión de falar cos moitos amigos que teño na Estrada, ou sempre que teño ocasión de falar con persoas que trataron a don Manuel García Barros, eu, que teño bastantes anos, laméntome de non ter tratado a don Manuel García Barros, porque cando el morre no ano 1972, eu xa non era un neno, eu era catedrático de instituto desde había casi 20 anos, estaba de cheo entregado a tarefas literarias que non eran alleas ás inquedanzas de don Manuel, e supoño que un contacto meu con don Manuel García Barros sería, en todo caso, moi beneficioso para min. Pero tamén é certo que as circunstancias son as que son. Eu vivía daquela en Lugo, viví en Lugo ata o ano 76, e a miña relación xeográfica, física, coa Estrada era tan pequena, que non tive a sorte de tratar a unha persoa que xa admiraba e que admirei máis, tanto polo que todos saben como polo que aquí dixo o seu biógrafo Carlos Caneiro, como polas palabras coas que terminou ese fermosísimo vídeo con que se prolongou o acto que agora estamos celebrando. Como lector de García Barros, en primeiro lugar, claro, continuo a terra, como lector de García Barros, eu sempre facía unha lectura máis que de lector de narrativa, de filólogo, de lingüista, porque eu estaba percibindo no galego que ele utiliza para os seus relatos, o galego de Verres, o galego de Vilacosta, o galego do seu Berce, o galego de feito da súa aldea natal, que dá esa circunstancia que é o galego de don Marcial Valladares. Se hai unha cousa que eu amo como filólogo é o dicionario de Marcial Valladares. É certo que eu bebo máis na fonte do dicionario de don Eladio Rodríguez González, que é do Ribeiro, e que neses 3 tomos chegou a compendiar unha gran parte dos galegos vivos que había na Galicia de 1920 a 1960, que cando se publica por Galaxia esta triloxía lexicográfica. Pero tamén é certo que antes do dicionario de don Eladio, o dicionario para nós, para todos aqueles que no 50, no 55, no 60, tiñamos inquedanzas literarias, lingüísticas, tiñamos algún tipo de interese polo galego vivo, polo galego falado, o noso dicionario é o dicionario de Marcial Valladares. Por certo, señor alcalde, o Día das Letras Galegas a don Marcial Valladares xa se lle dedicou no seu momento, tanto porque foi un gran lexicógrafo, como tamén porque cultivou outros xéneros, e foi tamén un dos precursores do folclore literario en Galicia. Tiña méritos máis que dabondo para ser naquel ano laureado con ese día, que é o
pasado 17 de maio, que é o Día das Letras Galegas. En canto a que don Manuel García Barros, no seu día, o ano que ven, dentro de 3, de 8, de 10, sexa o protagonista do Día das Letras Galegas, estou seguro que ninguén, nin fora, nin dentro da Academia, discute os méritos que como narrador, que como periodista ten don Manuel García Barros. O que acontece é que, felizmente, para a literatura galega hai moitos escritores, uns contemporáneos de García Barros, outros anteriores a García Barros, con moitos méritos e que aínda non recibiron ese galardón. E por se fose pouco, a partir do ano 60 ou 70, a cantidade de escritores que xa nos deixaron e que deixaron unha gran obra son de tal entidade que a Academia realmente é moi difícil cada ano tratar de encontrar o escritor que convenza a todos aqueles que en Galicia se interesan por las letras. Pero, en todo caso, a proposta está moi ben feita. Non sería un bo alcalde, que me consta que é un gran alcalde, se non estivese estimulando a sociedade galega para que se teña en conta pola Academia ou por quen sexa a figura de don Manuel García Barros. 25 anos. Realmente, eu, que creo que non teño moi mala memoria, que teño unha certa precisión en materia de datos literarios, quedei un pouco sorprendido ao saber que este premio xa chegara á 25ª edición, porque tiña a idea de que serían 18, 19, 20 edicións. Non é así. Suscribo as palabras proferidas por Víctor Freixanes. É moi importante ter ideas. Ás veces temos ideas para crear unha revista, para crear unha colección de poesía, mesmo para fundar unha editorial, que quizáis morre aos 2 anos. Morre porque a idea non foi ben elaborada, morre porque as circunstancias económicas non son favorables. O importante, por tanto, é, ademais de ter ideas, claro, o importante é como solidar as cousas. É un premio que leva 25 edicións. Eu xa non estarei aquí, pero aquí, ou noutra tribuna, alguén vai celebrar os 50 anos, os 75 anos, os 100 anos. Eso é moi importante. É moi importante porque eso consolida a actividade literaria. E que un sexa premiado, como foi Anxo Sumais, coa súa novela hai poucos meses, esa novela que un día se vai presentar, ou que sexa premiado ano que ven, dentro de 2 ou de 3 anos, cun premio de narrativa que leva o nome de Manuel García Barros, é algo que ten que encher de emoción o premiado. Ainda que García Barros non sexa Dostoievski, nin Cervantes, nin Castelao, nin Otero Pedrario, en García Barros concorden tantas circunstancias. Hai nel, no ser humano, no cidadán e no escritor, García Barros, tantas e tantas virtudes que para calquera que no presente e no futuro leve o premio de narrativa García Barros ten que ser un loureiro e un timbre de honra moi grande. Empezou o premio García Barros, unha novela de Manuel Forcadela, que creo que hoxe non está aquí, e durante estes 25 anos pasaron por este premio nomes moi importantes, nomes que se fixeron importantes a partir dese premio, e nomes que xa eran importantes. Por lo tanto, o García Barros veu consolidar unha personalidade literaria que máis ou menos estaba feita, que máis ou menos estaba xa admitida pola crítica e polos lectores de narrativa. Tamén se falou aquí, creo que por todos os oradores que me precederon no uso da palabra, lo importante que é que unha institución como un concello que chamamos rural, un concello que non é demográficamente tan importante como Vigo, como Ourense, ou como A Coruña, ou como Lugo, que concellos considerados menores, en todo caso, no mapa demográfico e non en ningún outro sentido, é importante que teñan unha actividade literaria destas características. Non todos os concellos en
Tamén é certo que non en todo o concello hai un Manuel García Valls, non en todo o concello, como no do Grove, hai un Manuel Lueiro Rei. Non estou improvisando ao citar este concello e ao citar este escritor, porque igual que meritorio é o labor do Concello da Estrada ao instituir o Premio de Narrativa Manuel García Valls, foi no seu día, aproximadamente nas mesmas datas, o Concello de Grove cando decide instituir un premio de narrativa que se denomina Manuel Lueiro Rei, e que continúa, e que, por lo tanto, ten esa virtude que gababa anteriormente Víctor Freixanes, a da continuidade do García Valls, a continuidade do Lueiro Rei, precisamente os dous no eido da narrativa. Non pretendo dicir que os autores galardonados co Lueiro Rei teñan a relevancia ou a entidade dos autores que foron premiados do García Valls. Non se trata agora desta cuestión, pero sí se trata de que tamén levan máis de 20 anos os dous aí tratando de ser un puro para a literatura galega. Antes decía que non en todos os concellos, que son máis de 300 do mapa de Galicia, hai unha personalidade como a de Lueiro Rei ou como a de García Valls para que o concello se comprometa mesmo económicamente, incluso en tempos tan difíciles como o de hoxe, a instituir un premio en favor da narrativa, en favor do ensayo, en favor da poesía, en favor da investigación filolóxica, en favor do que sexa. Pero tamén é certo que en moitos outros concellos onde hai escritores importantes, non sempre o concello ten tido a sensibilidade de facer literatura para o futuro a partir dun nome ilustre que teñen aí. No caso do Grove está claro que se fai, está extraordinariamente claro que se fai desde hai 25 anos na Estrada. Hoxe a Estrada é a capital literaria no mundo da literatura galega. Poderíamos decir, parafraseando aquel famoso título do poemario de Celso Villaferreiro, onde o mundo se chama a Estrada. Se este acto fose hoxe xeográficamente na Estrada, diríamos que a Estrada sería hoxe a capital literaria do mundo. A Estrada está aquí e non por eso deixa de ser a capital das letras galegas neste momento. Agradoume moito oír o señor alcalde algo sobre que non tiña a debida precisión, porque un non sabe todo. Galicia empeza a ser un pouco grande, e mesmo as letras galegas, premios, distincións, homenaxes, actividades da máis diversa índole, pois ás veces hai algo que se nos escapa, incluso a persoas que temos a obriga de estar atentos a todo o que acontece no mapa da literatura galega. Pero agradoume ver que hai un premio de poesía a Melina Valladares, que hai un premio de periodismo, hai un premio de San Martiño, que eu parece que merecín hai varios anos, e hai outros premios. Pois, señor alcalde, faltanos un premio, porque non é a primeira vez que falo con algún estradense ilustre. Aquí estará don Valentín, que non me vai deixar por mentireiro, pero eu hai cousa de 6 ou 7 meses publiquei nunha revista que dirixe Juan Blanco Valdés, que é un ilustre estradense, e que se titula A Estrada, e que é unha miscenalia cultural de traballos históricos, literarios, demográficos, antropolóxicos, etc. E eu aí publiquei algo do que estou moi orgulloso. Estou moi orgulloso non porque o meu traballo teña moita importancia, sino porque creo que ten extraordinaria importancia os textos que eu exumei. Porque resulta que cando se fala de Castelao, esquecemos da muller. Non nos esquecemos do fillo que morreu moi novo, por lo tanto non tivo ninguna relación con a literatura. Todos pensamos que a muller de Castelao, en vida de Castelao, e xa morto Castelao, foi a muller de Castelao. Primeiro a esposa e logo a viúva de Castelao. E isto históricamente é certo. Calquera biógrafo de Castelao ten que ter en conta a esta muller que, en principio, mesmo para moitos especialistas en Castelao, parece
Estrada, alá de principios de século, que hablaban castellano, é certo. Castelao e Dona Virxinia cortexáronse en castelán, eran as circunstancias da época, eran as que había, pero logo Dona Virxinia é unha muller que en todo momento está á altura das dificultades da vida de castelán, que non son poucas. É dicir, vaise con el nun momento en que todo o mundo sabe, empezando por Castelao, que en España pode acontecer algo tan grave como unha guerra civil, como así foi, que en Madrid soportan todas as vicisitudes que son moi penosas en tantas ocasións da guerra civil, e logo o exilio. Dona Virxinia estivo xa non como esposa, sino como muller que ten que ter unha coincidencia fundamental con ideario e coa semellanza do seu home, vai estar a esa altura. Isto máis ou menos sabíase, pero o que non se sabía é que Dona Virxinia é unha gran escritora. E dirán vostedes, onde están os seus poemas, as súas novelas, as súas pezas de teatro? Non fai falta escribir teatro, poesía ou narrativa para ser gran escritor. Hai escritores que pasaron a historia da literatura pola súa epistolografía, polas súas cartas, moitas veces cartas privadas. Pensemos nas cartas daquela portuguesa Mariana Alcoforado, que é unha enigmática escritora, como saben moi ben todos os eruditos. Pois ben, cando morre Castelao, Dona Virxinia ten que asumir responsabilidades que non asumira antes de xaneiro de 1950. E se vostedes leen as cartas cruzadas entre Dona Virxinia e Don Ramón Otero Pedrallo, que é un destinatario moi especial, se hai unha amizade no mundo grande, inquebrantable, conmovedora, eu que me teño dedicado moito ao tema das amizades entre políticos e escritores, non creo que haxa unha como a de Castelao e Otero Pedrallo. Eu son algo especialista en marxismo e teño estudado a fondo a relación Marx-Engels. Pois non, aínda máis alá que a de Marx-Engels ou a de Domingo García Saavedra e Ramón Piñeiro está a de Castelao e Ramón Otero Pedrallo. Cando eu leo a primeira carta a Otero Pedrallo, quedo un pouco sorprendido, porque Dona Virxinia escribe en galego. Agora sei que escribiu no seu galego, non lle axudou Rodolfo Praza nin ninguén dos galeguistas que vivían en Buenos Aires alrededor dela. Pero escribe en galego tratando de vostede a don Ramón Otero Pedrallo, o gran amigo de Castelao, aseñorando, como se di no galego do norte da provincia de Lugo. Pero xa na segunda carta, é que descoñezo a de Otero Pedrallo, algo que debeu de decir que Dona Virxinia, a partir dese momento, deixa de aseñoralo e trata o de ti. E as cartas son prodixiosas. Están publicadas algunhas, as que eu publiquei, primeiro un libro de Galaxia sobre a morte de Castelao, logo nese número que creo que é o último da revista, pero quedan algunhas por publicar, algunhas das enviadas ao Otero Pedrallo. E supoño que non sería difícil atopar, señores autoridades da Estrada e da Xunta de Galicia, as cartas enviadas, por exemplo, a Álvaro Gil, que foi quen convidou de Dona Virxinia nos últimos meses da súa vida en Madrid, etc. Eu creo que sería bo, neste momento en que é homenaxeada aquí unha muller que se chama Anxo Sumais, que unha muller da Estrada chamada Dona Virxinia, a viúva de Castelao, en algún momento, porque eso tampouco vai costar moito diñeiro, alguén exhumase as cartas a Otero Pedrallo, a Álvaro Gil, a quen fose, porque son cartas dignas de seren coñecidas. E deixaría de ser, mesmo para moitos expertos e eruditos en Castelao, Dona Virxinia, aquela señorita, en certo modo, unha miña xoia, sempre como unha sombra de Castelao. Non, unha muller que a partir de xaneiro do 50, morto o seu home, é capaz de asumir responsabilidades mesmo literarias que un non sospeitaba. Eu sempre que podo aproveito para que
cidades saiban onde están os niños, onde están os mellores ovos da literatura galega. E Dona Virxinia, a estrada é a estrada Don Manuel García Barros e Don Manuel García Barros, Anxo Sumai e Anxo Sumais, e o premio de hoxe estamos conmemorando é un dos grandes premios das letras galegas de todos os tempos. Graciñas e ata pronto. Dos que son os principais valedores deste premio, eses escritores, escritoras de Galicia que dedican o seu tempo á nosa literatura e que co seu bo facer engrandecen este premio. Un deles, Xavier Queipo, que gañou no ano 1996 na única edición con doble triunfo, non se atopa hoxe aquí, xa que as súas ocupacións profesionais manteñen en Bruxelas. Ainda así, quixo estar presente por medio dun vídeo que creemos que resume a perfección o sentir de todos os gañadores. Parabéns ao Concello da Estrada por o seu compromiso coa cultura galega, parabéns ás institucións que fan posible este acto e parabéns, por descontado, a todos aqueles que recibiron o premio e que van a recibir no futuro, porque estaba en esa sede de futuro. Espero que este premio me continúe a celebrarse durante moitos anos. Para comenzar este acto, antes de proceder á entrega dunha serigrafía do artista estradense Ramiro Cimadevila a todos os escritores que deixaron a súa pegada no García Barros, intervirá o Conselleiro de Cultura, Educación e Relación Universitaria, Jesús Vázquez Navarro. Muchísimas gracias, querido alcalde de Estrada, querido presidente de la Real Academia Galega, querido director de Galaxia, autores gañadores das 25 edicións, alcalde de Ledra, secretario xeral de Cultura, secretario xeral de Política Lingüística, familiares de García Barros, queridos Jesús Palmón, estradense ilustre tamén, por suposto, querido profesor Carlos Loureiro, representantes da cultura, amigas e amigos, e queridos docentes tamén, que nos acompañades aquí. Moi bons días e benvidos a todas e a todos á cidade da cultura de Galicia. Grazas por achegarse e participar neste acto conmemorativo co que celebramos o 25 aniversario do Premio de Novela Manuel García Barros, un dos certames máis importantes da narrativa galega, tanto polo escolleito da nómina de premiados como pola calidade mesmo das obras. Este evento cobra sentido pola necesidade de dar a coñecer, de divulgar convenientemente a obra dun dos persoeiros das nosas letras, Manuel García Barros, quen queirades, e de lembrar a brillante historia literaria do premio homónimo que, como saben perfectamente, chega este ano a súa 25ª edición. De paisarse con Muller e Barco de Manuel Forcadela e a Lúa da colleita de Anxo Sumai, este galardón reúne un selecto feixe de novelas de grandes escritoras e escritores galegos. Moitos dos nosos mellores autores da actualidade forman parte da nómina de gañadores deste premio, xa clásico entre os certames literarios na lingua de nós e, en certo modo, anovador deste xénero en Galicia durante o último cuarto do século. Como saben, a convocatoria durante 25 anos dun certame de narrativa é para as persoas que nos dedicamos á promoción e difusión da cultura galega un feito digno de conmemoración e ledicia, pero tamén convida a reflexión sobre as razóns de ter chegado ata aquí. A capacidade de cooperar, de concertar intereses entre as institucións, os promotores, as editoriais e os autores que deciden presentar os seus orixinais ao certame. A boa recepción do público e crítica da meirande parte das obras galardoadas. O compromiso dunha comunidade local, a da Estrada neste caso, e o apoio dunha familia, neste caso a de García Barros, aquí presente. Todo isto xunto permite ter chegado até aquí, e será o que debe tamén o premio a prolongarse no tempo, a delongarse na nosa historia literaria e tamén a esperar que o presidente da Real Academia nos siga acompañando nos vindeiros anos e por moitos lustros tamén. Neste sentido, a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria non podía quedarse a marxe no apoio ao certame e, naturalmente, comprometese a sumarse á celebración deste 25 aniversario dun dos certames, como dixeron todos os que me antecederon nas palabras, na palabra máis importantes da narrativa
Permítame aproveitar tamén para lembrar e agradecer aquí dun xeito moi especial o que facer a colaboración das editoriais galegas co García Barros. O bo traballo e o gusto pola edición dos sucesivos plenos participantes na historia do galardón coaxugaron para facer deste unha referencia dentro do noso sistema literario. Serais vindos o pelo blanco, espiral maior e durante os últimos 14 anos ininterrumpidamente Galaxia. Facturaron libros fermosos e ben feitos, libros que alén da súa incuestionable calidade convidaban a ser lidos tamén por valores estéticos dos exemplares. Remato cunha breve lembranza ao escritor e xornalista galego Manuel García Barros, un home que foi agasallado co don da longevidade, pois camiñaba cara aos 96 anos, cando no mes de abril do ano 1972, e despois dunha vida moi dura, lle chegou o tempo de final. Ali a todo non se pode decir que desaproveitara un só día da súa vida, nin que un día sequera deixase de amar a súa terra, a súa lingua e a súa cultura. Grazas a homes como él, temos hoxe a posibilidade de vivir tamén en liberdade os galegos desta Galicia que tanto queremos. Hoxe a nos corresponde e nos corresponderá honrar ese compromiso colaborando para que García Barros continúa a súa senda de éxito. Moitas grazas para esa escola. Agora volvo a pedir ao conselleiro que se supoda chegar de novo estrado e que se incorpore comentando co alcalde da Estrada, José López Campos, o presidente da Real Academia Galega, don Xosé Alonso Montero, o director da editorial Galaxia, Víctor Freixanes, e o secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García. En primeiro lugar, tanto a Consellería como o Concello queren ter un pequeno detalle da familia de García Barros, que mantén o seu legado e colabora e apoia sempre todas as iniciativas relacionadas co premio e a literatura galega. Se poden acceder ao Estado. Ese pequeno detalle está aquí xa preparado, creo que fai entrega ao propio conselleiro dun ramo de flores, un pequeno xesto e tamén dunha serigrafía do artista estradense Ramiro Cimadevilla. As grazas á familia de García Barros e agora imos ir solicitando a presenza dos escritores, pero antes tamén queremos lembrar e agradecer as mensaxes de apoio de todos aqueles que non puderon estar hoxe aquí, pero que mandaron un saúdo abrimoso para os seus compañeros e tamén para este acto. Pedimos a presencia de Aníbal Malvar. Con Manuel Lourenzo. Antón Ribeiro Coello. Miguel Ángel Fernández. Xavier López. Francisco Castro. Jesús Constella. José Monteagudo. Antonio Piñeiro. Santiago Lopo. E unha das empresas máis galardoadas de momento, Anxo Sumai.
Grazas a todos eles por ser os valedores deste Premio Manuel García Barros, pero non queremos deixar pasar a ocasión que tamén leven a súa serigrafía en conmemoración deste acto ás autoridades aquí presentes, o conselleiro que lle fai entrega don José López Campos. Tamén o presidente da Real Academia Galega de Barasúa, Jesús Alonso Montero, grazas. Director da Editorial Galaxia, como non, Víctor Freixánez. E xa por último tamén reclamamos a presencia de Carlos Loureiro, profesor de Literatura Galega, para toda a familia do García Barros, que tamén queremos que leven a súa serigrafía. Grazas a todos e para finalizar nada mellor que quedar nas sabedeiras mans de Javier Otero Neira, que vai a dar o peche musical a este acto cun tema eminentemente galego, como non podía ser de outro xeito, A Lalá e Muiñeira de Octavio Vázquez.